estamos grabando. Estamos moi locas. Outro Nadal máis aquí. Vamos xuntar con esa sogra, esa cea con esta sogra, con este cuñado. Pero esta vez vai ser unha cea diferente. Vamos dar un bo porrazo a cada un. Bueno, non. Vamos preparar unha receitiña con estes porros para sorprender a esa sogra que temos e a ese cuñado. E van flipar. Simplemente un porro e 4 cousiñas máis e xa veredes unha cea diferente para este Nadal. Vémonos agora. Que tal? Son Gerson Iglesias, do restaurante Herba do Hotel Oca Vila de Allariz. Imos preparar esta receitiña cuns porros que están feitos en escabeche. Ímolos rechear e gratinar un poquinho o forno, vale? Son tres elaboracións diferentes. A primeira de todo, imos coller un porro, sea así un poquinho grosso, mellor. Importante, a parte verde, de momento non imos tirar, que ímola usar. O que imos facer é cortar unhas porcións aproximadamente duns 10 centímetros. Ímolas cocer durante 15 minutiños en auga, fervendo cun poquinho de sal. Por outro lado, outra elaboración que imos facer así rápida vai ser un escabeche. Imos facer ben de aceite, aceitiño de oliva, do bo, vale, bastante aceitiño. Botámoslle uns dentiños de allo, un par deles podenos chegar. Vos ustedes, Aí está. Botámoslo no aceite, un pouquiño de loureiro, así suaveciño, que se vai aí confitando o allo, que nos vai aromatizando este aceite. Podemos botar unhas boliñas de pimenta se queremos, e deixamos que vaya moi despaciño, que se confiten os allos, que nos solte todo ese sabor no aceite, vale? Unha vez que o temos xa aromatizado, eso, 20 minutiños, 15, apartámolo. Outro ingrediente importante para os escabeches é un poquinho de, aquí vai mezclado viño branco e vinagre, vale? Que cando está isto prácticamente tirando a frío, non nunca botar en quente, que podemos armar unha gorda, e non queremos. Botámoslle, pois, máis ou menos unha cuarta parte do aceite, cunha mezcla de vinagre e viño branco. Pois agora damos así, que ferva un par de minutiños. Aí estamos, aí estamos. Xa ven este aroma así, ese toqueciño ácido do viño e do vinagre, ese aroma a allo, o loureiro. Aquí o temos. Agora o que imos facer, os porros xa están cocidos. Estou me queimando un pouco, pero non pasa nada. Estamos no Nadal. Que problema, Vamos a introducir un poquinho no escabeche, vale? Para que collan o sabor. Isto é ideal, isto é unha elaboración que podemos facer pois un día antes, 2 días antes, 3 días antes. Vale? E mantemos así os porros co escabeche. Cando enfríe un poquinho, metémolo na neveira e reservamos. E a terceira elaboración vai ser como unha especie de bechamel. Imos amosar aquí un ingrediente que é un poquinho novedoso para esta época na que estamos, que se chama tofu. E ven sendo tipo como un queixo que se fai con base fabas de soia. Isto está é moi sinxela, É unha bechamel así un poquinho rápida, metemos tofu, todo isto ímolo triturar, un poquinho de bebida vegetal, que será eso? A idea é coller unha textura así cremosiña para depois cubrir os porros cando estén xa cociñados, un poquinho de pimenta e un pouquiño de noz moscada, vale, un poquinho de sal, e isto ímolo triturar, vale? Tornado, voilà, e agora volvo. Temos os porros cocidos, esos 15 minutiños que estén ben tenriños, temos a escabeche feito polo outro lado, e a bechamel estamos terminando de facela, vale? Mentres tanto, imos facer o recheo para os porros, vale? Para eles, por eso vos dicía que non tiredes a parte verde, porque ímola usar, vale? Tenemos coller unhas folliñas verdes que vamos usar para o recheo. E poñémolo a pochar un poquinho en aceite, vale? Suave, suave. Imos de botar tamén uns tomates secos. Mira, agora estou picando un shiitake, que é unha seta que tamén originalmente ven do Oriente, e que agora que a cultivan aquí en Tribes, na montaña ourensá. Entón picamos todo así dun tamaño finiño medio e o botamos aquí onde tiñamos o verde do porro. Isto nada, isto non hai que cociñalo moito,
así. Que se poche todo, porque os aromas que se xunten, que queden aí ben homoxéneos. Un poquinho de pimenta tamén lle vai ben. Tiraste un salteado rápido e xa o temos. E agora vamos a terminar o platiño, vale? Tiramos os porros cocidos e despois confitados no escabeche. Ímolos a abrir un poquinho medio ata máis ou menos a metade, vale? Algo así. E ponémolos nunha fonte que poda ir ao forno. E agora o que imos facer é botarlle o recheo que fixemos do shiitake co tomate e a parte verde do porro. Así. Que pintaza ten isto, por favor. Pois mirade, temos aquí xa os tres. E agora o que imos facer é botarlle un poquinho da bechamel que fixemos. Eso, cubrimos así todo, que quede todo ben cuberto. Poñemos o forno a 180 grados, 190, e vamos a dar uns 15 minutos para que se quente o porro e que se gratine un poquinho a bechamel, vale? Poñemos o forno e agora voltamos. Pois nada, sacamos os porros gratinadiños do forno, que se douren un poquinho como dixemos, e imos emplatar. Pois nada, imos coller así. Aí estamos. Vou dar o toque final. Un poquinho de verde e un toque crocante que lle van a dar a estas amendoas, super rico, nos van a aportar aí un sabor extra. E nada, isto vai especialmente para ti, cuñado. Isto está riquísimo. Non intentes ir aí de guai e dicir, a mí estas cosas non me gustan. Recoñece que che gusta, vale? Bo Nadal, vémonos.